De 30.000 a máis de 90.000 euros, así se incrementa o orzamento de licitación para as obras da envolvente do pabillón do Brea Segade de Taragoña, despois de que o concurso inicial quedase deserto ante a imposibilidade das empresas de facer fronte á actuación cun presuposto tan axustado por mor da suba dos custos. Xa foi levada a concurso que polo tema do aumento de prezos ficou fora do que foron as posibilidades de executarse e que novamente vai cun montante un tercio superior ao que había, que esperemos que sexa abondo como para posibilitar que veñan máis contratacións a realizar esta obra. E a envolvente do pabillón do Colexio Brea Segade é unha actuación que sube ou ascende dos 60.000 euros que inicialmente tiña a uns 93.000, con 33.000 euros de achega municipal para a mellora desta instalación educativa. Ademais da envolvente, o proxecto contempla melloras na cuberta e no interior do inmoble. Con melloras tamén interiores, o que a cuberta tamén recibirá as súas mellores para evitar filtracións e redundará no confort xeral dos usuarios deste recinto, que é onde en caso de chuvia se instalan os nenos e nenas do colexio para disfrutar da súa hora de lecer, de xogos e pequeno espazo de deporte, non? As empresas interesadas poderán presentar as súas ofertas ata o 18 deste mes a través da plataforma de contratación pública.